Compañías orzamentarias. Por lo tanto, los orzamentos van cargados de ideología. Y eso que reflicten los orzamentos de Asunta, una ideología de derechas que apoyan las políticas que no favorecen fundamentalmente a mayoría social, sino que favorecen intereses económicos concretos, como por ejemplo, que ahora o consellero, pues así un poco en coña, decía público y privado, pero importante ter as plazas, pues no, señor. É importante que as plazas sean públicas e que se sean privadas, que os cartos públicos se utilicen para fomentar negocios privados, é unha cuestión ideolóxica. Como é unha cuestión ideolóxica deixar para 2016 como previsión e objetivo da Xunta que o 25% das persoas dependentes non reciban axuda. Ese objetivo da Xunta, deixar fora das axudas á dependencia o 25% das persoas que o necesiten. Fala de eliminar copagos para as persoas con Alzheimer. Eu falaría de crear centros de atención ao Alzheimer porque non os temos e se necesita, non son cuestións de axuda, son cuestións ademais de actividades de terapias para estas persoas. Tamén fala vostede do abandono, ou lle digo, abandono das persoas cuidadoras non profesionais. Non fala nada da situación desas mulleres e lle dicen a situación na que viven hoxe e o futuro que lles espera gracias ás súas políticas. Non me comentou nada sobre menores institucionalizados, sobre a posibilidade de existencias de pisos tutelados para que cando esos menores deixen os centros de internamento e se incorporen á vida adulta teñan un espacio de tempo de adaptación nun piso tutelado, polo menos hasta que topen un traballo. Salario, vivenda, protección das mulleres víctimas de violencia. E eu lle digo, non sei de que se está reindo cando hai 20.666 víctimas recoñecidas polo Ministerio de Interior en Galiza en setembro deste ano. 20.660 mulleres víctimas de violencia de xénero e vostedes non toman ningunha medida. En caso a Risga, escaso orzamento, falta de persoal, tramitación engorrosa, atrasos superiores a 6 meses e, lle repito, en Vigo chega o ano, por moito que vostede diga que non. E despois, o 34% desas solicitudes son rexeitadas, xa o decía o señor Fajardo, por cuestións como ter un coche, o ter se ir a vivir con familiares, ou herdar unha leira. Simplemente por eso deniegan a Risga. Eu personalmente le veio o caso dunha muller, o home era mariñeiro, ingresos anuais de 6.800 euros, e se lle denega a Risga, porque na súa familia había outro ingreso. A solución que daban era que se separara, a única forma de que cobrara a Risga. Esa é a súa política. Pero tamén os bonos de cuidado no rural. É un parche, o que hai que poñer son servicios sociais comunitarios, donde ademais de permitir as familias desenrolar a súa vida durante unhas horas, as persoas maiores estean atendidas e estean motivadas para seguir activas na vida. Pero vostedes siguen poñendo parches. A pobreza severa e a desigualdade social aumentan e non o nomeou. Falou dos parches que iba a poñer a pobreza, pero non nomeou ninguna medida para prever e paralizar este incremento da pobreza e da desigualdade social. En canto a tarxeta familiar, está falando das familias numerosas como se só fora o problema as familias numerosas en este país. Non fala de nada máis que deso. O plan de encanto, outra cousa que a mí me chama moitísimo a atención, é que nin nomeou unha sola medida para algo do que hai un compromiso en este Parlamento e un plan de acollida a persoas refugiadas. Nin o nomeou. Polo tanto, considero que volve a ser propaganda, solo propaganda. Te volvo a decir, non me parece normal que se incluya dependencia e persoas maiores nun mismo paquete, pero llevo a decir, ademais,
axudas para dependencia, outro caso concreto, unha muller de 70 anos que está cuidando do seu home de casi 80 e non ten axuda no fogar. Ten que movilizalo sola e o home está nunha silla de rodas. Esa é a realidade social de Galiza e a realidade social a que vostede non lle está dando resposta. Polo tanto, minten e venden propaganda. Eu supoño que de aquí as eleccións, próximas eleccións ao Parlamento Galego, teremos moita propaganda por parte do Partido Popular e moi poucos feitos, lamentablemente. Nada máis, moitas gracias. A señora Dan Villamarín, polo BNG.